O Partido Popular faise eco das queixas de varios deportistas federados que aínda non percibiron as axudas correspondentes ao pasado ano 2024. Os populares denuncian que 9 meses despois da convocatoria destas axudas, estas seguen sen realizarse. El pasado 7 de mayo del 2024, el concejal de Deportes, don Marcos Fajardo, del Ayuntamiento de Boiro, anunciaba la convocatoria de subvenciones al deporte federado boirense por valor de 72.800 euros. Presumía con esta convocatoria de promocionar el deporte local y apoyar a los clubs en competiciones federadas de todos los ámbitos. Concretamente, eran dos convocatorias publicadas el 3 de mayo de 2024 en el Boletín Oficial de la Provincia del año pasado. Hoy, 14 de marzo del 2025, más de 9 meses después de esa convocatoria, esos deportistas siguen sin cobrar las ayudas. Pero non só iso, o PP denuncia tamén que a día de hoxe o 30% das subvencións a clubs e entidades deportivas seguen pendentes de cobro. Pero si esto fuera poco, están pendientes de cobro también el 30% de las subvenciones nominativas. Muchos clubs nos trasladan esta situación, pero siguen con el miedo a represalias y por eso no denuncian públicamente esta falta de abono de las subvenciones prometidas. Para os populares, esta situación evidencia a falla de xestión por parte do goberno local, que non se preocupa polos deportistas, nin tampouco polo deporte local. El alcalde Martiño, su concejal de deportes, pierden el oremus por hacerse una foto con nuestros deportistas cuando alcanzan sus éxitos. Ese día se llenan la boca de promesas de apoyo al deporte local y el esfuerzo que hacen para dedicarle unas limosnas de los presupuestos del ayuntamiento. Al día siguiente, después de la fiesta, ni se acuerdan del deporte, ni del deportista, ni en el deporte en el que participan. No digamos ya de abonar las ayudas prometidas. Mientras, el alcalde Martiño saquea los bolsillos de los boirenses para pagar sueldos millonarios y malgastar en fiestas. Y todo eso a través de subidas millonarias en los impuestos, subidas que baten todos los récords de la historia boirense. A resposta por parte do Concello non se fixo agardar. O edil de Deportes, Marcos Fajardo, informou de que o pago destas subvencións será inminente. Segundo el, as máis grosas en canto a presuposto, cun investimento duns 230.000 euros, as destinadas a clubs e entidades deportivas, das que tan só resta a entrega dun 30%. Estase á espera de rematar a xustificación dos gastos ata este 31 de marzo. En canto ás de concorrencia competitiva e as bolsas a deportistas, agárdase o remate da liquidación para poder incorporalo ao remanente de tesourería. Como todo xunto non se podía pagar, decidimos facelo o máis grosso das subvencións, que eran eses 230.000 euros, que xa cobraron o 70%, nun convenio firmado polas entidades deportivas e máis por o Concello, cobraron ese 70 e ora o 30% restante hasta o 31 de marzo teñen tempo aínda a xustificar. Estamos esperando a rematar ese prazo para poder pagarlle xa ese 30% restante. Non? Nos estamos, repito, traballando, aumentamos as subvencións nun 30% con respecto ao anterior goberno, un 30% das axudas en general aos clubes, estamos traballando na mellora de instalacións deportivas, non podemos perder o tempo con estas cousas. Si, dar unha explicación, por suposto, aos medios e aos clubes que estén tranquilos, o están. Eu sei que os clubes necesitan liquidez, porque traballo con eles día a día, en eso estamos, é dicir, pronto cobrarán ese 30% restante, estamos esperando a que se cumpla ese prazo 31 deste mes, e despois as outras, pois incorporarse ao remanente, que estamos falando da menor cantidade económica, que son 60.000 por parte con respecto ás de concorrencia competitiva e 9.000 que son para os nenos, non? Para as becas a deportistas, que cobrarán xa axiña tan pronto se termine a liquidación e se poda incorporar, repito, o remanente.